Que tal? Comezamos hoxe con máis entrevistas no noso preguntoiro. Acompáñanos neste xoves a concelleira de Cultura e Patrimonio, María Antón. Imos conversar sobre asuntos da súa área e sobre esa visita que fixo esta mesma mañá o presidente do Goberno, Mariano Rajoy, á nosa cidade. María, benvida, moi boas. Hola, boas. María, antes de meternos en profundidades, queríalle preguntar que tal estes meses na Concellería de Cultura e Patrimonio, por resumir, que logo sabemos que hai máis competencias metidas en cada departamento, non? Pero como lle está a ir? Que tal a experiencia? Pois a experiencia de momento é moi positiva, pois intentando todavía coller o pulso de moitas das actuacións que se fan dende a Concellería, porque realmente, como comentabas, é extenso e intenso o traballo que leva a propia Concellería, porque cultura, co tema do auditorio especificamente, pero tamén centros socioculturais, festas. Estamos precisamente aí imbuídos no Nadal, intentando facer toda a programación, e a parte de patrimonio para unha cidade como Santiago, pois que non se pode dicir xa nada máis, o resume casi a mesma palabra. Pois o patrimonio, peza clave na nosa cidade, e precisamente, como dicía, esta mañá estivo o presidente do Goberno, Mariano Rajoy, aquí en Santiago, para algo relacionado co patrimonio, neste caso o maior que temos en Santiago, non? Que é a Catedral. O presidente asinou un protocolo coa Xunta para levar a cabo diversas actuacións na Catedral, para ir mellorando o templo. Estivo vostede nese acto tamén, que nos podería contar así de primeira man? Pois a iniciativa realmente é unha iniciativa que moi positiva para a cidade, como decían todos nos seus discursos, dende o deán ao presidente do Goberno de España, o presidente da Xunta e, por suposto, tamén o noso alcalde, recoñecían todos que a Catedral é o epicentro da cidade, unha cidade que crece e que se está a desenvolver alrededor das actividades e da propia Catedral. En ese senso, bueno, pues que todas as administracións públicas fosen capaces de poñer un consenso e un acordo riba da mesa para poder acometer as importantes reformas estructurais que a Catedral a día de hoxe necesita, pois é unha grande noticia. Eu coido que non só para Santiago, sino para toda Galicia. Había moita necesidade de que se dera esta implicación de todas as institucións para conservar ese ben tan preciado que é a Catedral? Eu coido que o consenso sempre estivo aí. O consenso está tamén en riba da mesa na cidade a través do Consorcio da Cidade de Santiago. O que facía falta nestes momentos quizás era un impulso económico, que aquí foi o que veu a refrendar o presidente do Goberno, poñendo en riba da mesa pois os recursos económicos necesarios para realmente acometer pois parte dese plan director que se aprobou no ano 2009 por todas as institucións presentes no protocolo de hoxe, e que precisamente, bueno, pois que se iban acometendo pouco a pouco cos diferentes recursos achegados dende todas as administracións e a propia Igrexa, como non pode ser de outro xeito, pero agora este impulso tan forte polos recursos que se van a poder manexar nas reformas da Catedral e do conxunto catedralicio, pois serán, claro, pois moi importantes. Parece que esa cantidade que está reflexada nos orzamentos do Estado se reparten dúas anualidades, non? Ou seja, que é unha actuación pouco a pouco, non vai ser todo de golpe. Bueno, porque tamén ás veces os proxectos desta envergadura necesitan uns tempos. Non é posible de pronto encher a catedral de grúas e xente traballando, facendo os reparos. E, bueno, pues irán acometendo as máis urxentes conforme vayan saindo os proxectos, que algúns deles estaban programados. En ese senso, bueno, pues que tenemos 2 anos por diante intensos para recuperar a nosa catedral. Imos deixar xa a catedral, esa visita de Mariano Rajoy, ímonos adentrar na época de Nadal, que xa falta pouquiño, e presentábase onte esa programación que ten preparada o Concello. Era presentado ese programa polo alcalde, por vostede mesma, e pola concelleira Reyes Leis. Así, para comezar, antes de afondar moito nas distintas cuestións que engloba a programación, que se pretende? Con que idea se empezou a conformar o programa? Pois con 2 ideas que se comentaron onte na rolda de prensa, que decía tamén o propio alcalde. A participación cidadá, que considerábamos primordial, que a xente se sintese activa, participativa, que fose unhas actividades as que se podiesen desenvolver
realmente onde a xente poidese desfrutar, pero non só disfrutar, digamos, visualmente con actividades, sino que podese participar dese disfrute e contribuir á creación do espírito navideño na nosa cidade. E, sobre todo, internamente tamén, esa participación non só externa cara á cidade, sino tamén interna, en onde todas as concellerías pues, unían a súa programación pois por primeira vez, coido que en un único programa en onde se resaltan pois esos achegas que dende os distintos departamentos fomos fixendo para poder presentar o que onte foi a programación de Nadal. Non sei canto tempo levan traballando nese programa, como vostede di, había que xuntar as ideas e as competencias de cada departamento nun mesmo programa, non sei se iso conleva moitas reunións ou como é ese traballo, porque dende fora non o vemos ao final, vemos o que é o folleto, non? Pois aquí, como realmente todos tiñamos un interese común, que era ter unha Navidad para disfrutar, gozar e ilusionar a propia cidade, pois foi bastante doado. Quizáis o programa pivota máis, como se pode ver, en dúas áreas, e hai moitas cousas que xa están, digamos, establecidas, que veñen xa de tradición, casi, non? Hai algunha novidade, pero hai cousas que se veñen facendo, pois, dende fai tempo que nos considerábamos que eran positivas e que seguimos impulsando, como pode ser, pois, as cartas que os nenos van a escribir aos Reis Magos, a través, bueno, pois, da convocatoria que fai normalización lingüística, ou como pode ser tamén unha iniciativa nova, pero que cae en unha concellería que quizáis pouco adicada ao Nadal, que é urbanismo, que é unha campaña pois do refuxio de Bande, para que se alguén en Navidades está pensando en comprar unha mascota para casa, pois que antes de decidirse por comprar algo novo, que pase polo refuxio de Bando para que vexa pois ali todas as accións que realmente se levan a cabo no refuxio, que pode ser pois unha boa iniciativa incluso solidaria. Bueno, pois, como decía, pivotan máis en dúas concellerías, neste caso a de Cultura por toda a parte de festas e a parte de emprego, economía e turismo pola parte tamén máis lúdica. En ese sentido, pois, a concellera Reyes Leis comentaba onte quizáis tres cousas que eu destacaría: a pista de xeo, que tamén é tradicional, pero bueno, que un ano máis... Clásico xa. Moi clásico xa, e máis esperado, desexado, coido que, bueno, pues, eso se amosa tamén no período que se está pensando en que a pista de xeo funcione, que casi dende o 5 de decembro ata o 1 de febreiro. Unha novidade que, como ela dixo, eu tampouco vou avanzar nada, é o Mercado da Quintana, que coido que será pois tamén un pouco unha atracción para todo o público santiaguese, para que a xente tamén se achegue a Santiago para disfrutar deste mercado navideño. E logo a tema da gastronomía, que sigue sendo un emblema da cidade, a través además das instalacións magníficas da Praza de Abastos, e que xa vimos que dan un bo resultado. E pola parte da Concellería de Cultura, que toca propiamente festas, pois, bueno, as datas son as que son, o que quere decir que o día 5 tenemos Cabalgata de Reis, o día 31 teremos a despedida no Obradoiro con música, uvas, cotillón tradicional, a Televisión de Galicia retransmitirá as campanadas dende aí, como tamén ven sendo tradicional. Entre tanto, pois, obradoiros en distintos puntos da cidade para armar entre todos a árbore da ilusión, das ilusións, que sí que é unha novedade deste ano, un conxunto que se porá na Praza Roxa, e que todos os santiagueses, santiaguesas, veciños e veciñas de Compostela, pero tamén os que queiran participar poderán facer o seu adorno navideño, vir a colgarlo no árbore de Nadal os días 20, 21 e 22 de decembro. Unha fábrica de agasallos que imos montar na Fundación Granel para que os máis pequenos fagan agasallos para sí, para as súas familias, amigos, ou os deixen ali para que sexan tamén agasallos solidarios. Bueno, un programa completiño polo que vemos, facendo un pouco máis fincapé nesa árbore das ilusións. De onde saiu esa idea? Por que se decide pois que sexan os propios cidadáns os que adornen un pouco ao final a cidade, ademais con ese nome tan profundo, non? O da árbore das ilusións. Que pretendíades transmitir? Pois precisamente o que estaba a comentar, que o que queríamos era que a xente se sintese partícipe e se sintese tamén orgullosa de decorar a cidade, non? Ás veces as responsabilidades, as administracións públicas asumimos quizáis demasiadas responsabilidades que tamén non contamos coa vecindade pois, do xeito que poderíamos contar. Entón, dentro das programacións xa establecidas dos centros socioculturais, sí que hai ese afán
por decorar entre todos o centro, pero non saía de aí. Entón pensamos, bueno, pois de sair do centro podemos levarlo á rúa e que a xente veña tamén de distintos sitios que non teñen por que ser exactamente os centros socioculturais ou a xente que participa nos centros socioculturais, senón que tamén queríamos que calquera que poda facelo na súa casa e vir a colgarlo os días que estaban señalados. Dicía o alcalde nesa presentación que o Nadal é un pouco para os nenos, digamos que o maior protagonismo levan nos máis cativos, pero que se quería chegar a todo o público, a grandes e a pequenos. E dero conseguir con toda esta variedade, digamos, non? Bueno, sí que é verdade que Nadal sempre se pensa máis nos máis pequenos, porque eles tamén están en período vacacional, porque a ilusión no Nadal para os cativos pois sempre é moitísimo maior que para os adultos, quizáis a inocencia pois tamén axuda nese sentido, pero sí que hai moitos adultos, eu considérome un deles, que lles gusta as datas de Nadal, que viven tamén o Nadal e que lles gusta participar ou que lles gustaría participar, entonces tamén queríamos dar esa oportunidade. E non só a través das participacións en actividades como poden ser teatrais ou culturais, máis establecidas de concertos, música, maxia, etc., non? Sino algo que realmente se fixese coas súas mans e poidese estar representado nesta árbore das ilusións neste caso, pero tamén poderán participar no desfile da cabalgata, se así o queren, que outra das cousas, bueno, que este ano sí que vai ser un poquinho diferente. Os nenos poderán estar nas carrozas, pero no desfile en sí mesmo, se hai persoas adultas que queiran participar, se poden inscribir no teatro principal, lles daremos unhas pequenas indicacións para que se vayan incorporando a este desfile que percorrerá as rúas de Santiago entre a estación do tren a Praza do Obradoiro. Pois máis participación cidadá que nunca, entón. Esperemos que sí, esperemos que a sociedade compostelana o reciba tamén como unha invitación a participar con nós, a crecer con nós, a facer cidade con nós, en ese senso, bueno, pois esperemos que se ben acollido. O día 5 de decembro é a data fixada para que se acenda xa o alumeado de Nadal. O programa está xa completamente pechado ou aínda están mirando algunha cousiña máis, algunha sorpresa, ou xa está ben completo? No respecto ao alumeado, prácticamente está completo 100%, pero a mellor sí que si somos capaces de algunha cousa, algunha idea que estamos por aí todavía baraxando para sorprender a cidade, pois para o día 5 esperemos telo. E despois o día 12 se inaugurará no Obradoiro o que é o tradicional Belén, que aí tamén haberá algunha cousa diferente con respecto a outros anos, e tamén ese día 12 as esculturas de arquitectura efímera que se porán pola cidade, e non, ainda que onte o alcalde o dixo, eu non vou a repetir os sitios para que a xente se anime a percorrer a cidade e descubrila por si mesmo. O Belén, que por certo facíamos referencia onte nesa rolda de prensa, que a ver se porta este ano a xente e non se van con ningunha figura, non? Xa dicía o alcalde, non podemos ter ali un vixiante todo o día, non? Nin o vamos a decir máis porque estou segura que vai haber un respeto absoluto sobre as instalacións que se poñan por las rúas ou que se poñan na Praza do Obradoiro. Bueno, decías en esa presentación do programa que son 300.000 euros o presuposto que se adica a estas festas. É un presuposto austero ou está ben así? Houbo que aforrar un pouco para non facer tampouco... Eu entendo que a xestión pública sempre consiste en aforrar, inda que sexan grandes presupostos os que se manexen, o que se trata de axustar o que estás a ofrecer por un precio xusto e equilibrado, en calquera situación. Entón, desde ese punto de vista, coido que é un orzamento aquilatado un pouco as actividades que estamos a poñer en riba da mesa como programación de Nadal. É un esforzo por parte do Concello e todas as concellerías que se implican en achegar as cantidades necesarias para que a cidade poida disfrutar dun Nadal á altura da que a cidade se merece. Imos deixar xa o Nadal, agardando a que xa cheguen todas esas datas e se poida desfrutar de toda esa programación que ten preparado o Concello. E quería preguntarlle tamén polo Festival Cine Europa, un clásico total tamén que temos na cidade. Que significa para a cidade e como está a funcionar? Pois, como sempre, con moitísimo público, moitísimo éxito. A verdade é que é un festival arraigado na cidade 100%,
unha sinal máis de identidade na programación cultural, 28 edicións así o avalan, bueno, pois este ano tamén, como decía, con éxito e participación de público. Pois Cine Europa que se está a desenvolver neste mes de novembro, por iso hai que ir apurando a ver películas que se nos acaban. Tamén se está a celebrar o Compostela Cine Classics, neste caso tamén relacionado co cine, pero nos centros socioculturais. Como funciona esta outra A verdade é que Santiago é unha cidade moi cinéfila. Todas as programacións que teñen relación co cine teñen unha acollida pois moi boa. Neste caso, no Centro Sociocultural de Santa Marta, que é onde se desenvolve maioritariamente Cine Classics, pois tamén ten unha gran acollida e contamos con unha participación externa imprescindible de moitísimos expertos que veñen a presentar as películas, como pode ser pois o profesor de catedrático de cine Luis Agüeso, como pode ser Margarita Ledo, como poden ser especialistas pois Moncho Lemos, moitísima xente que colabora con nós neste Cine Clásico e sin os cales pois esta programación non sería posible e non acadaría pois esos niveis de públicos que está a acadar. Pero como decía, Santiago é unha cidade moi cinéfila porque temos o Cine Classics, temos Cine Europa, tivemos curtocircuito e todas esas iniciativas que teñen relación coa creación audiovisual, pois sí que realmente notamos que Santiago é unha cidade que se presta moi ben para iso e que ten público que está esperando casi cada día que haxa unha nova iniciativa nese campo. Estas iniciativas vívense de diferente forma cando vostede é a concelleira desa área de cultura que cando estaba fora do goberno local? Totalmente, totalmente, porque unha cousa é ser espectador e outra cousa é estar detrás do espello, no? Vendo o que pasa. Se disfrutan de dous maneiras distintas, porque por dun xeito tamén estás disfrutando do espectáculo, pero tamén estás máis pendente de que todo o que estás a ir saia ben. Entón aí, bueno, pois é máis complicado, é máis fácil. Está un entre alegre e tenso, non? Sí, tenso de, por favor, que remate xa para que ver que todo saiu ben e saiu en su momento. Pero bueno, afortunadamente o equipo da Concellería no senso máis amplo, incluindo o auditorio, pois ten experiencia, ten moitísimo bagaxe detrás, ten moitísima profesionalidade, entón, nese sentido, pois tamén é agradable traballar con xente que ven moitísimo tempo facendo cousas vinculadas á actividade cultural, á programación, o que quere decir que, bueno, casi estou moi tranquila nas súas mans. Vou deixar o cine, vou ir agora ao ámbito musical, porque xa que está vostede aquí, aproveito para facer un pouco un repaso de todos os eventos que tiveron éxito nos últimos tempos aquí en Santiago, e quero falar do Womex, que tivo moitísimo éxito, non? A verdade é que tivo moitísimo éxito e a cidade estamos, dentro do Concello particularmente, pero coido que a cidade tamén está moi orgullosa e agradecida as dúas cousas da resposta que tivo a propia cidade de ser capaz de organizar un evento deste tipo, agradecida á Xunta de Galicia e a todas as administracións implicadas, Deputación da Coruña e, por suposto, a iniciativa privada Nordesía, que foi tamén quen impulsou que este evento poidese estar aquí en Santiago de Compostela. E, bueno, coido que sí, que foi un evento que contentou un pouco a todos os cidadáns de Santiago, ademais de ofrecer pois, realmente un espectáculo único na nosa cidade nos días da súa celebración. E ademais que deixou moi contentos os hostaleiros, que pola ocupación hoteleira, tanto o Gomes como doutros congresos, e outros eventos que houbo, pero bueno, o Gomes deixou bo sabor de boca tamén nese ámbito, no ámbito económico, digamos, non? Sí, o ámbito económico, o Consello de Cultura facía unha valoración pois moi alta de casi 3 millóns de euros para a cidade, eso quere decir, bueno, 3.000 millóns de euros para a cidade, eso quere decir, bueno, pois que realmente foi un evento con un impacto importante. E xa non só o que deixa, senón o que significa que de promoción exterior, de imaxen de cidade, que moitísima xente pois, que viña de moitísimas partes do mundo non estivera nunca en Santiago nin tiña unha referencia. Encontrar unha cidade, pois, como decían, con moitísimos contenedores culturais para o tamaño que temos, pois estaban un pouco tamén estranados. Entón, lles explicábamos que nós, como cidade, apostábamos pola cultura como unha das sinais de identidade. Pois, para ir rematando, preguntarlle por onde vai ir agora a Concellería de Cultura unha vez que xa se produciron estes eventos dos que falamos, unha vez que está fixado ese programa de Nadal, non sei que é o seguinte
así grande que Pois ven? así grande e vendo o calendario moi fácil de adiviñar que Carnaval, Ascensión e Apóstolo son as nosas citas máis inmediatas e nese senso estamos empezando a traballar. Xa se está traballando dende agora, non? Sí, estamos empezando, sí. María, pois moitísimas grazas por acompañarnos aquí no Preguntoiro. Gracias, como sempre. E nos xa voltamos o luns con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.